Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, loxística e transporte porta a porta, con dispoñibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba, Pontevedra. Vinergy, unha combinación única de dúas materias activas con diferentes modos de acción. Un contacto multisitio e un sistémico que se distribúe rapidamente en toda a planta. Protección de longa duración contra o mildeu e actividade sobre black rot e escoriosis. Vinergy é a defensa completa da vexetación en crecemento e racimos, con mellora visible do verdor. Vinergy, un só producto que permite controlar varias enfermidades. Distribuído por Soaga. A los franceses les encanta con Poularde de Bresse rôtie à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Vén formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o funxicida. É un produto Syngenta. Máis información na nosa web. Estamos hoy aquí en esta finca de Martín Codas haciendo una demostración de tractores bajos, de perfil bajo, de la marca Pasquali, del cual nosotros somos distribuidores oficiales de la marca, tanto para Orense como en Pontevedra. Traemos a esta finca de Martín Codas para hacer la demostración en el cual a esta casa, a esta cooperativa, ahora mismo le vamos a entregar 3 unidades vendidas este año. Nos ofrecen esta finca para hacer una demostración del perfil más bajo de los tractores que hay hoy en el mercado. El asiento al perfil de sentado del conductor, la parte más baja, que vamos a 70 centímetros del suelo, en el cual un emparrado como es en este caso el albariño, que se esté a unos 60 de altura, vamos suficiente por debajo de esa altura, que nosotros vamos a una altura más o menos de unos 50 de la cabeza al suelo. En cuanto a estes tractores, o sistema de xiro dual steer significa que o tractor é articulado no medio e aparte as rodas tamén teñen un ángulo de xiro, o que implica que o radio de xiro é moi pequeno para girar entre os postes e ter unha maniobrabilidade mellor que outro tractor que non teña este sistema. Estes tractores contan tamén co sistema de asiento reversible, posto de conducción reversible, que o que fai é que poidas poñer un apero e traballar directamente ca visual hacia el. E todos os mandos están enfocados ara esa reversibilidade do apero, facilitando a posto de conducción nunha larga xornada de traballo. Hai moita gama, desde 50 cabalos en arriba, todo xa motores fase 5, baixas emisións, un aspecto técnico que hoxe en día é obligatorio e hai que estar preparados para este momento. Lleva un tipo de transmisión 16 velocidades, con un embrague inteligente en el cual no necesita usar el embrague tanto para cambiar como para hacer inversión. En este momento estamos demostrando trituradoras también de la casa. Fernández, una trituradora que es con grupo Bondioli, totalmente nacional española, hecha en material también en acero. Y también demostramos de la marca Fede, que también con colaboración con Martín Codas, un nebulizador arrastrado de 1000 litros. Estamos con desojadoras para deshojar en tema de parra. As máquinas tamén son todas fabricación nacional, todo europeo, nada de importación, todo con calidad, materiales de excelentes calidades, un conxunto que é un pouco especializado para a zona das Rías Baixas por o tema do emparrado dos cultivos. Entonces, bueno, aquí estamos hoxe nun día de demostración para que a xente poida palpar o material e, bueno, pásanse ofertas e características técnicas para que a xente, bueno, compare co que hai en outras marcas e ao final poida tomar unha decisión no aspecto da compra dunha máquina ou de outra. ¿Te preocupan los efectos del mildiu en tus viñedos? Ha llegado Orondis Ultra, un gran salto frente al mildiu. Gracias a sus dos materias activas, oxatiapiprolina y mandipropamida, y sus dos modos de acción diferentes, ofrece una alta eficacia y una excelente persistencia. Orondis Ultra es sistémico y translaminar, lo que proporciona una protección adicional de los nuevos brotes, debiendo de realizar la aplicación desde el inicio de la floración hasta el cuajado. Gracias a su resistencia al lavado, incluso soportando fuertes lluvias una hora después de su aplicación, hace que Orondis Ultra ofrezca la máxima protección. Dé un gran salto frente al mildiu con Orondis Ultra. Y lo mejor es de Syngenta. A Consellería do Medio Rural fomenta o recoñecemento dos viños augardentes e licores tradicionais da comunidade na celebración das Catas de Galicia 2024. Máis de 400 mostras pertencentes a preto de 200 empresas acollidas ás denominacións de orixe e indicacións xeográficas presentáronse ao certame e serán valoradas por 65 profesionais. A cata á cegas tivo lugar no Pazo de Queán, en Sergude, co obxectivo de determinar os mellores viños augardentes e licores tradicionais de Galicia deste 2024. O evento dividiuse en dúas etapas. Unha fase de precata ou selección previa que se estendeu ata o 3 de xullo e unha cata final na que participaron expertos de diversos ámbitos relacionados coa enoloxía e o sector agroalimentario. A entrega de premios realizarase o 12 de xullo nunha gala na que se porán de manifesto as calidades da produción galega nesta área e o traballo existente detrás dela. A Consellería salienta a través desta actividade a importancia de promocionar, identificar e premiar a aqueles viños, augardentes e licores elaborados fundamentalmente con uvas de variedades autóctonas, produtos dotados dun carácter único e dunha personalidade recoñecible dentro e fóra da comunidade. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba Pontevedra. Para celebrar a chegada do verán, a Ruta do Viño Rías Baixas organiza nesta primeira quincena de xullo dúas actividades da súa ruta de catas. A primeira terá lugar na sede do Consello Regulador este venres 5 de xullo e a segunda no Concello de Ponteareas, no Xardín Xiralda, o vindeiro venres 12 de xullo. Como mestre de cerimonias contarán co catador Nacho Costolla. A Ruta do Viño Rías Baixas pon a dispor dos amantes do viño 25 prazas para cada unha das catas, un total de 50. As entradas entradas xa se poden adquirir en a taquilla. O catador Nacho Costolla centrarase nos escumosos de calidade de Rías Baixas na súa primeira cita en Pontevedra o venres 5 de xullo. A cata de Ponteareas do venres 12 de xullo consistirá nun percorrido sensorial a través dos viños desta denominación. En ambos casos non faltará maridaxe con conservas de peixes e mariscos de Anfaco Cecopesca. Con estes dous eventos, a Ruta do Viño Rías Baixas, unha asociación sen ánimo de lucro con máis de 2 décadas de historia, busca poñer en valor esta zona vitivinícola e ofrecer experiencias enoturísticas únicas. Na actualidade, a ruta conta con 50 adegas asociadas e promove plans de turismo que combinan a cultura do viño de os Rías Baixas con paisaxes, deportes, actividades marítimas, museos, aloxamentos e restaurantes de primeiro nivel. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. No mundo dos negocios, cada entrega conta. Galiport é o teu socio fiable para o transporte. Contamos cun equipo especializado que garante as entregas seguras. Nós entendemos a importancia da túa carga. Confía en nós para levar ou traer as túas mercadorías. Galiport, a túa solución en transporte de confianza. Temos paixón polos nosos clientes. Bodegas Martín Códax aposta por encher o verán de actividades enoturísticas. A adega puxo en marcha unha completa programación que ten como principal obxectivo poñer en valor o seu proxecto vitivinícola e colaborativo a través de experiencias caracterizadas polo seu marcado carácter atlántico e a súa relación coa gastronomía de vanguarda, a música e os viños máis singulares e exclusivos. Unha das propostas centrais desta programación é o Xoves de Códax. Miguel Lamas e Miguel Poveda serán os encargados de poñer en marcha este ciclo o 11 de xullo. Despois, todos os xoves ata o 8 de agosto, pasarán pola terraza de Martín Códax, Sumra e el Niño de Elche, Moisés Fernández con la Fiesta del Sur e Antonio Carmona como artista convidado, Mondra e a Pedreira. As entradas teñen un prezo de 30 euros e a recadación destinarase a diferentes entidades que teñen en marcha proxectos sociais. Tamén volven as tardes do Atlántico, ofrecendo unha experiencia gastronómica única. Esta edición contará coa participación de 9 destacados cociñeiros chegados de diversas zonas de Galicia, que harmonizarán as súas creacións culinarias co albariño. As sesións repetiránse todos os mércores de xullo e agosto. Outra das propostas destacables son os seráns de Alma Atlántica. Celebraránse todos os venres a partir do 5 de xullo ás 8 da tarde na terraza da Adega. A actividade permitirá aos asistentes gozar do atardecer e de diferentes concertos sorpresa. Los japoneses lo toman con トロ、サーモン、ハマチ、イクラ豆乳の軍艦巻き、マグロ、生わさび、コシヒカリ、赤酢。 O algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Xa hai anos que se celebra unha festa do Albariño en Mallorca, pois a cita chegou tamén este ano a Vitoria, unha iniciativa marcada no nomeamento de Cambados como Cidade Española do Viño 2024. Y dentro de esta capitalidad tenemos una serie de eventos, una programación de actividades, entre las cuales tenemos este evento que para nosotros es un evento muy especial. Galicia es históricamente una comunidad de migrantes, hemos habido por todo el mundo, y cuando tenemos un nombramiento tan importante, tan relevante para Cambados, para la comarca del Salnés, para Galicia, pues queremos compartir y que todos los gallegos, los que viven en Galicia y los que no viven en Galicia, pues se sientan partícipes. O Centro Galego de Vitoria, o Concello de Cambados e a Mancomunidade do Salnés colaboraron para facer esta festa posible, co obxectivo de promocionar o albariño. Me llama muchísimo la atención esos aspectos tan comunes que tenemos gallegos y vascos. La practicidad. Nos gusta compartir, compartir. Y el hecho de que nos guste compartir denota una característica también muy importante y común en todos nosotros, que es la generosidad. Y qué mejor manera De compartir cultura, tradiciones, de compartir nuestras vivencias, que con unos vinos. Con lo cual, no me quiero alargar más. Encantados de estar aquí y animémonos a compartir muchas copas y muchas cosas. Unha vintena de adegas desprazáronse ata o País Vasco para participar desta iniciativa. Ademais, programáronse catas guiadas, música e baile tradicional. Hoxe é un día moi especial para todos nós, xa que celebramos con gran entusiasmo a primeira festa do Albariño na nosa querida cidade. Desde hai moito tempo, o viño albariño foi un símbolo da riqueza e tradición da nosa terra galega. Este viño, co seu sabor único e o seu carácter inconfundible, non só é un pracer para o noso paladar, senón tamén un vínculo que nos conecta profundamente coas nosas raíces e a nosa cultura. Hoxe, por primeira vez en Vitoria, temos a honra de compartir esta marabillosa tradición con todos vostedes. Outra das actividades do programa desta primeira festa do Albariño de Vitoria foi unha ruta de pinchos por locais galegos desta cidade vasca. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o funxicida sinérxico e sostible fronte ao mildeo da vide. É de Syngenta. Zorvec Vinabria, el nuevo fungicida para el control eficaz de mildiu en el cultivo de la vid. Su novedosa familia química y su modo de acción sin resistencias cruzadas, inexistentes hasta la fecha, la resistencia al lavado y sus propiedades sistémicas convierten a Zorvec Vinabria en una herramienta flexible y fácilmente integrable en cualquier estrategia de control. Distribuido por Soaga. Precisas enviar ou recibir mercadorías de xeito rápido, seguro e económico? Confía nunha empresa galega con anos de experiencia demostrada, con frota de vehículos adaptados ás túas necesidades e cun equipo de profesionais cualificados e experimentados. O teu mellor aliado? Transportes Galiport. Temos paixón polos nosos clientes. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba Pontevedra. Los mexicanos lo toman con tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí.